A investigación do gromo de peste porcina africana detectado hai 10 días en Cataluña deu un xiro sen precedentes. Aínda que a principal hipótese da súa orixe apuntaba a un bocadillo, agora o goberno investiga un posible escape dun laboratorio, posto que a cepa é totalmente distinta á xa existente. Fernando Valladares, investigador do CSIC, pide calma e paciencia. Las hipótesis saltan con cierta rapidez porque, bueno, pues es cuestión de ir viendo posibilidades y más. Ahora, que cada una de esas posibilidades se convierta en certeza o tenga una certidumbre estadística alta, lleva muchos meses de investigación serena. Ademais, apunta que este problema era totalmente inevitable. En el fondo, con los jabalíes y con los cerdos en macrogranjas, tarde o temprano iba a saltar este problema u otro problema. Es una combinación, es un cóctel mortífero. Tener poblaciones tan grandes de jabalíes muy próximas a todo tipo de instalaciones humanas no es un modelo seguro, y además de que no es un modelo seguro, no es un modelo necesario. É que este virus ameaza con poñer en xaque o gran sector agroalimentario porcino. A Generalitat anunciou como medida de prevención o sacrificio de 80.000 porcos de 55 granxas. A carne destes animais será apta para o consumo humano e comercializarase, pero só en España. O ministro de Agricultura, Luís Planas, advertiu de que non hai que ter medo, pero sí respecto, e revela que as vindeiras semanas son claves para poder tomar medidas. Aínda que polo momento só se produciron contaxios en xabarís, a preocupación no sector é latente. Son ata 5.000 empregos directos en Galicia os que se verían afectados, e os gandeiros perden entre 25 e 30 euros por porco criado. España tería que esperar ata 12 meses tras o último caso para recuperar o estatus de país libre de peste porcina. Podería o sector entrar nunha crise sen precedentes? Por iso estamos tan preocupados, porque é un sector estratégico e, Bernardo, o prezo non deixa de caer, non? Sí, por exemplo, na lonxa de Mercolleida, que é un mercado referente en España, o prezo do porco vivo caeu de 1,30 € o kilo a 1,10 € en cuestión dunha semana. E dende o pasado 27 de novembro ata hoxe, nestes 11 días, a caída acumulada chega a uns 21-22 céntimos por kilo. Isto significa un descenso de entre un 15% e un 16% no prezo en orixe. Os gandeiros véndenos xa por debaixo do que lles custa producir esta carne de porco, e iso tradúcese en perdas de entre 25 e 30 euros por cada animal. Un golpe duro para moitas explotacións familiares, pero que pasa co resto da cadea? Pois que a cousa non queda só no campo. As fábricas, as industrias e mesmo as exportacións notan este tremor. Hai pedidos que se cancelan e países que por precaución están a mirar con lupa todo o que lles chega. E para nós, os consumidores, se imos ao súper ou se imos ao mercado, poderemos notar unha reducción no prezo en función do sitio ou en función do corte. O kilo da parte do lombo, por exemplo, atopámola entre os 9 e os 13 euros, do solombo entre os 8 e os 15, o kilo de costela oscila entre os 8,69 e os 11,5 euros, e o da costeleta entre os 7 e os 12 euros. Polo momento, calma, que non hai restriccións nin falta de abastecemento, pero no sector a preocupación non cesa e insisten en controlar o xabaril en zonas periurbanas sobre todo, non, Óscar? Correcto, Bernardo. Presidente da Federación Galega de Porcino, Pablo, ti falas pois precisamente disto, de controlar o xabaril xusto nas zonas periurbanas, non? Exactamente, para nós a maior preocupación ahora mismo é a controlar a poboación de xabarís en zonas periurbanas, que é onde se poden contaxiar ao comer de vertedoiros e de contenedores. E de contenedores, claro, xabarís como principal foco, non? Porque falábase xusto da orixe, do tema da orixe, e dicíasme antes, non? Que a orixe seguro que o xabaril. Sí, a ver, tanto ten que sea que a orixe veña dun laboratorio ou de un famoso bocadillo, en calquer caso o vector de risco é o xabarín. O xabarín que é o que está provocando de algunha maneira pois que teñamos hoxe esta granxa que temos aquí xusto atrás pechada, non? Prohibido o paso, e que isto xa está supoñendo moitas perdas para vosotros no sector. Sí, efectivamente, o sector agora está maximizando as medidas de bioseguridade nas explotacións, e as perdas a día de hoxe, na primeira semana desde o contaxio, xa supoñen en Galicia cerca de 2 millóns de euros e a nivel nacional uns 40 millóns de euros. Son moitísimos cartos, aínda non sabemos cando se poderá recuperar isto, e tamén o que está afectando son as exportacións, Pablo. Sí, as exportacións para nós son claves, porque Galicia hai industrias galegas que exportan directamente a países como Xapón, que vetou as exportacións desde o primeiro día,
e tamén industrias portuguesas que se abastecen de porco galego que tamén exportan directamente a Xapón. Claro, isto todavía non sabemos cando levantarán ese veto, non? Sabemos máis ou menos canto pode durar esta situación? Bueno, a ver, estamos moi expectantes das negociacións que está levando a cabo o Ministerio con estes países que non aceptaron a regionalización, pero en calquer caso, aínda que o foco non fora máis e se controlara, ten que pasar un ano para que se declare o país libre de peste porcina. É dicir, que todavía, aínda que se acabase hoxe, aínda que hoxe xa non tiveramos máis casos, todavía ten que pasar un ano ata que estemos completamente seguros. Exacto. Para nós sabemos que 2026 vai ser un ano catastrófico, porque vai haber países que non acepten a regionalización e durante todo 2026 non van a comprar porco español. Mentres tanto, ti como presidente da Federación, que sabes como estades vivindo esta situación, como estades levando, como están os ánimos entre o sector? Bueno, hai moita preocupación para o sector, moita preocupación. Xa se empezan a acumular porcos nos matadeiros, xa empeza a haber retrasos, e as próximas semanas van a ser cruciales, porque espérase que siga baixando o precio na lonxa de Lérida. Pois así están as cousas, compañeiros, nos agardamos que esta situación se revirta dentro de pouco, e aquí quedamos falando un poquinho con Pablo diante desta granxa que temos aquí pechada.